Hoxe temos unha visita moi especial no Land Rover. Dentro dun minuto. Un minuto, volvemos. Sí. Diez, 9, 8, 5. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it Seguimos en directo do Land Rover, 17 minutos da noite. Por certo, unha cousa, a xente que non lle tocou a lotería, ainda lle pode tocar a cesta de Land Rover, non? Témola aí, a ver se cade pa aquí para enseñala, porque é unha boa cesta, Cuidado aí, mira pa aquí. Eso entre... Mira pa aquí. Realmente, se non toca a naide, levan a xente de Canicouba, leva pa ali, disfruta... Leva un xamón, hai uns chorizos, o libro dos Gemeliers, que é precioso, unha camiseta de queixo para os monos, de cacahuetes para os monos, e a verdad que é bastante mierda de cesta, pero está ben, joder, está ben. Poden ainda participar na cesta de Land Rover, vale? O luns a veremos quen gana, vale? Tedes xa as imaxes de Jesulín do Brique? No, pois é brutal, Despois contolles unha cousa que vai pasar despois do Land Rover hoxe. Vale, este rapaz e esta rapaza, mirade que ele é veciño meu. O sea, naceu ao lado onde nacín eu. Pero non para aquí, andan polo mundo adiante seguido, entón é moi difícil pillalos, moi difícil collelos, pero hoxe coincidían que estaban aquí en Galicia na casa e é unha historia brutal, é a historia dunha parella de campeóns, de España, de finalistas olímpicos, é unha historia brutal e son dous seres humanos que me apetece que os conozcades, os dous xuntos e como son. A él xa o conocedes seguramente máis porque é veciño noso, pero a ela tamén quero que a coñezades hoxe. Hoxe están pintando a mona, veñen a pintar a mona a Land Rover, os atletas Adrián Ben e Ágada Marqués. ¿Qué tal, Águeda? ¿Cómo estás? Muy bien. Adrián y Águeda. No, quedad de pé porque quero ver os looks chulos, É que vides guapísimos. Que paga, No, vides guapísimos porque, claro... Venimos divinos. Claro, vos só ser atletas, claro, tedes que ir... Bueno, isto é un chándal, non flipes tampouco. Boa noite. Vides de promoción buena da marca, non? Digo, se sabes quen paga. Vale. Dixeno antes, é un placer tervos aquí os dous, Placer o noso. Teño ganas de ver como se desenvolve aquí... É difícil... Pues hablando gallego, difícilmente. Porque tú de onde eres? De Segovia, castellana. Está aí ao lado, Para Benavente. Segovia... Aquí temos unha localidade moi parecida a Segovia, Canicouba. Me dice, ¿qué es? Canicouba, Canicouba.
Pero de Segovia, acueducto, de Segovia, capital. Sí, Segovia, Segovia. No de los huertos, por ejemplo. No, de Segovia, capital. Segovia capital. Vale, moi ben. Ahí está. E que pasa? Vos como vos conocestes entonces? Canto Segovia. canto tempo levades enamorados? En Segovia, nos conocimos en Segovia. En Segovia? Que facías tú en Segovia? Pois fomos correr, fun co Lucus, co equipo de Lugo, cando estaba estando todavía aquí. Pero correr cross ou correr? Pista. Si, no, fomos facer como era unha promoción de ascenso e acórdome que ela tiña rollo cun amigo meu. É que non sei que quere dicir que tiña rollo, non sei que... Que estaba conocendo a un Estaba amigo aí meu. hablando con Nada, él. ni me entero. Que me dio un beso con un amigo suyo. Vale. Non quería sacar este tema. E que pasou entonces? Nada, eu non sabía nin quen era. Que le cambié por él. Conocímonos, hola moi buenas, que tal? Como te llamas? Águeda, e tú, Adrián, encantado. Pero la xe estaba enamorada ou non? No, que va. era No, no. así... Se foi a primeira. Chicoleo, lle chamo eu. Aquí se chama Eso es. chicoleo. Eso es. E iso Chicoleo. canto hai deso? Buf. Como que buf? Como sempre digo que conta os días é unha condena, 2015. non unha relación. 2015. Que dices? Como 2015? Sí, no, 14. 2014. Que dices? 2014. Junio... 11 anos xuntos? No, ahí nos conocimos. Vale, Exactamente. vale. Exactamente. E despois? E despois foi máis adiante, penso que en 2016, Vale. Sí. Pero tú xa eres atleta, os dous. tú xa Sí, los competías. dos, sí, los dos. Vale. Pois entramos aí que quero ver como se convive dous atletas do vosso nivel. O menú da atleta, A ver, estamos falando, Adrián Ben foi campeón de España de 1500 porque tú corriche, bueno, moi gran parte da tua vida aos 800, Sí, señor. donde fixeche cosas moi importantes a nivel internacional, pero ahora hai pouco empezache dos 1500. Este ano. E campeón de España, e que donde quedache que non quedache moi contento? Onde foi no europeo? No, no Campeonato do Mundo quedei finalista mundial, pero bueno, ao final... Finalista, joder, finalista do mundo. Pero cando... Pero 1500 é a prueba máis difícil que hai no mundo. Bueno, Tú que corres, Ágada? Que... 1500. Ves? No, é das máis difíciles, onde hai máis Sí. Tenía competencia. envidia y xunto empezó a cos 100 hacerlo para... Xunto cos 100 metros, eu penso que son as probas con máis densidade de atletas ou as probas que máis xente teñen, entonces ao final eso sube moito o nivel. Pero bueno, cando un xa viña de ser finalista nos 800 non, como que xa vai querendo unha medalla. Dale, este chaval, para se non sabe xente, é de Viveiro, naceu en Viveiro. Sí, señor. Iba a dicir vive en Viveiro, o sea, está por Viveiro, Sí. con frecuencia. Que ten moito mérito porque ser campeón de atletismo nacendo nunha localidade que non ten pista de atletismo, Correcto. debe haber poucas persoas no mundo que foran capaces de facer eso. Bueno, Bueno, non, eso teño que decir que... xa non é o caso, xa agora xa hai cerca... Sí, pero aí teño que dar as grazas porque meu antigo adestrador, que en paz descanse, Mariano, sempre dicía que ainda que non houvese instalacións, se hai xente que ama o deporte, como no meu caso tuve os meus adestradores que foron os que gastaban os seus fines de semana comigo para levarme, para traerme, logo eso pues, pasou a meus pais, con esa xente sí se fai deporte. Vale, entonces explicádeme... Eu teño moita curiosidade por saber, Águeda, o sea, como podedes convivir, porque claro, o vosso deporte é deporte de élite, de alto rendimiento, Sí. de moito entrenamiento, de moitas horas, de moitos cuidados, de moita preparación, Eso es. de moito descanso. Correcto. E como se, claro, e vos sendo parella sentimental, quer decir, ou ao contrario, ou é fácil cuadrar todo eso? Eu creo que é fácil. Es fácil porque yo le entiendo a él y él me entiende a mí. Yo creo que es mucho más difícil que una persona de fuera que pensará, madre mía, la loca esta, que hace todo el día descansando, comiendo bien, no tiene vida, ¿sabes? Entonces, Vale, enténdote. él Sí. me entiende, yo le entiendo. Eu sempre poño o exemplo de enfermería, que teñen turnos moi difíciles e para que un enfermeiro teña parella a veces é complicado ou queixanse moito de que é unha vida pois diferente. Pois a nosa igual. Non hai salidas nocturnas. É que dixo, agora, claro, dixeche a palabra descansar, que pode ser que a túa parella non entenda que ahora teño que descansar, necesito deitarme Claro. cedo, levantar... Claro, e tú a mellor queres ir Non cenar. hai un momento na temporada que casi non hai vida social, entonces si Águeda cando tú tes unha parella é fácil que ela queira facer cosas. Pero vos normal. vivides xuntos. Sí. Sí, Vale, entonces, un día normal de entrenamiento, como é? muy aburrido. A ver, pero máis ou menos, levantádesvos. No, Pues, levantámonos nos levantamos a las 9 o así. 9:30.
A las 11 nos vamos a entrenar, de 11 a 1. Antes juntámonos para, desayunamos, nos vivimos nun centro de alto rendimento. Sí. Entonces, Pero vivides xuntos. en habitacións separadas, Ella- pero dentro da mesma... En el mismo pasillo. Pero iso que non é que que locura é iso. En el mismo pasillo. Diferente. O sea, non poderíades estar na mesma habitación. A ver, no te pases, Para ser unha habitación doble non Una quedaría casa- espacio para tal. una Un casa tamén sí, una necesita habitación iso, no. sei, un momento. E cando vades a unha competición, tampouco a un Sí. campeonato do mundo tal non pode estar na mesma habitación. Intentamos que sí, Sí, pero no nos dejan. que non nos deixan. Porque sí que non ronca, entonces durmo perfecto. Pero qué... No, eu digo... Ai, vos se vivides xuntos, estás acostumados a dormir xuntos, non? No, pero O no? ainda así non dormimos. Tú pensa que o que xeche tú, descanso é moi importante e dormir xuntos Podría é un levar acto a... de cariño moi grande, pero non é un acto bon para descansar. Entonces, normalmente sempre, ainda que dormamos na mesma habitación, sempre son camas separadas para priorizar descanso. Va, entón, levantarse, entrenar. Tomar un café xunto, tomamos o café xuntos, tal cual, logo entrenamos de 11 a 1:30, Sí, más o menos. comemos, que comemos, hai veces que comemos xuntos, hai veces que non, porque a mellor era ten que ir a algún lado, eu teño que facer fisio antes, etcétera, etcétera. Logo xa ven tema fisio e tal, non? Sí. E pola tarde, pois, se hai que adestrar outra vez, adestramos outra vez, e se non, pois... Ostras, estou moi Y cansando, si no descansamos, nos tumbamos en la cama, estamos toda la tarde así, tranquilos, descansando. Leemos... Porque al si día hai que estudiar siguiente algo, probablemente estudiamos. haya un entrenamiento súper difícil y súper fuerte y tenemos que estar descansados. Correcto. Entonces, claro, una persona normal dice que cómo que descansar Bueno, ahí? bueno, pero contado así parece moi fácil, pero todos os días... Tú normalmente, cando che dan un día libre de traballo, que fas? Cousas. Vas ao cine... Pero vos non ou tes tal. días libres. Ao revés, cando dices unha tarde libre, dices, Dios, non hai día libre, é tarde libre ou mañá libre. Sí. Cando Que che para dan descansar. Unha tarde libre, dices, Dios mío, voume tumbar na cama desde as 3 da tarde, non me vou levantar e para ir ao baño. Hasta as 9 que tiña que cenar, baixo e tal. Apetece eso. Muchas veces apetece É o que eso. che pide o corpo. Sí. E a comida moi aburrida, claro. No. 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 Nesos nós non temos problema. Hai xente que é No. verdade que sí que hai deportistas que teñen que facer esforzo para o tema da alimentación, pero non... A ver, yo creo que nosotros gastamos mucho, corremos mucho todo el rato, entonces quemamos muchas calorías y da un poco igual, por así decir, a nivel de calorías. Pero sí que es verdad que Sí, intentamos pero non que... tomas helados. No, No, que exacto, va. intentamos No, que tomar No, que va. Tomas Todo- helados? Sí, unha vez, Ah, sí. de normal, ¿no? Home, pero non tomo helado todos os Todos días. los días no. Pero de vez en cando un helado, home, un De helado vez en sí que cuando tomo. no pasa E nada. touciño, Aí xa me pides. churrasco. barrita energética. Churrasco sí, Buah. eso me encanta. ¿Por qué te crees que vengo a Galicia? En Segovia non hai churrasco, eh? No. Hai cochinillo, ainda non Ah, probei. cochinillo, hay ¿eh? cochinillo. Pero aquí cómese mellor. ¿Eh? Aquí se come Eh? mejor. ¿No? Sí, es verdad, vale. Aquí se come muy bien. Te lo reconozco. ¿Y tú conocías Galicia antes de conocer a Adrián? ¿Conocías No, no. Viveiro, por De ejemplo? hecho, no. Qué bonita Viveiro, No, ¿eh? no. Dice que Precioso. quere vivir en Galicia, eh? Sí. En Viveiro é precioso, Me gustaría. non chove nunca, non llueve nunca. Viveiro. Llueve todo el rato aquí. No, non digas eso. Sí. Vine en el tren antes, empecé a ver un poco de verde y digo, vaya, estamos en Galicia. Chegan aquí, Ya ai, estamos. que bonito está todo, que está todo verde. Digo, ai, que regalo, eh. Claro. En Segovia no, está verde. Cantos kilómetros podedes correr vos cada semana? Agora mismo estou Es facendo mucho. 150, sí. Perdón? A semana, máis ou Uns menos. 150 kilómetros. Sí, Pero de- tú non de- eres maratoniano, tú eres de 1500. Pa que vexas. Os de maratón pasan dos 200, 220 e pico por aí. Pero tú para correr os 1500 tens que facer como 150. Uns 160 km. A parte aeróbica, que digamos, para que a xente entenda, aeróbico é largo e despacio, entre El comillas, cardio, que o llama la cardio, gente. ¿no? Mítico cardio, e anaeróbico é series a choplón destas que dicen que acabamos vomitando, ¿no? Pois para poder correr ben un 1500 hai que ter un volumen de kilómetros grande, para poder aguantar cando xa competimos cada fin de semana. Pero esta semana, no. Esta Esta semana mañá foi é descanso. Noiteboa, Nadal, ahora non entrenades. Sí, Hello? sí, sí, sí. Aquí non Non me hai... digas que o día de Noiteboa vades a entrenar. Sí, sí, claro. Sí, sí. E o día de Nadal? Tamén. Ai, Dios mío. Isto é así. Eu non me dou levantado da cama o Oye, día de pero Nadal e vos vades ir correr. 24 horas, 7 días a semana. É o que ten esta profesión. Pero por que? Porque estades preparando algo agora ou que? Claro, nosotros seguimos... verano? Pero cal é o El objetivo invierno? ahora mismo? Eu agora vou correr a San Silvestre Vallecana, Pero iso é agora o 31. o 31 de diciembre, que é o único que me saca de Viveiro un fin de ano. Cantos solamente- kilómetros son? Son 10, Eso é que non é a miña especialidade. Eso é A doce. Águeda segue mellor. Sí. Bueno, no te creas.
De Que yo soy de 1500, deja de decir que soy fondista, Que non hombre. dice que non lle gusta ser fundista. Vos discutides de atletismo? No, No mucho. Ou de tu fixeche mal, eso mal, eso... De eso, aí estuviche mal, Sí, correche mal. dice que no, dice que el que é medio fundista, que non lle gusta o fondo, que os fondos van moi despacio, e tal, e digolle, pues tú eres fundista, non eres Es medio que a mí me fundista. gusta correr rápido, sentir el viento en la cara. Eso me encanta. Y me quieren echar para el otro lado. Es lento y muy largo. Pues no. E a vosa familia? Ben, está na casa. O sea, pero... No, pero digo, eu imagínome, temos aí os chavales todo o día entrenando, tal, velos pouco, cando os están cansados, no? Para a vosa familia tamén ten que ser un pouco lío, non? Están No, acostumbrados. Se vos ve menos, Sí, non disfruta tanto de sí vos. e no. Sí, porque ao final, cando tes un familiar, un irmão, un fillo lonxe, sempre pues, non é o mellor do mundo. Teño un vídeo de túa avó que unha vez que te foi a ver hai pouco, creo. Veo estar a Madrid o día que máis calor fixo do ano en Madrid, 46 grados. Estaba a miña abuela con 87 anos, que cumpriu 88 fai pouco, na grada. Que E non me contaron que lle deu unha baixada de tensión antes de competir. Miña pobre. No, gracias a Dios non pasou nada. E diría ela, e iso xente correndo. Es eso. No. Ostras, Eu acórdome, para cando foi? foi o 29 de junio. 29 de junio, plena hora de calor en Madrid. Ostras. Eu acórdome que salín a correr. Aparte unha muller que vende viveiro que nunca veo calor na súa vida. 70% de humedad como é en México. Ostras. Eu acórdome que non tiña saliva na boca. É que eu vin un vídeo dela, creo que despois da carreira. Xusto, Pode cando ser? acabo vou a buscar para abrazala. Podémoslo ver, sí, é un vídeo dela chulo, Angelita para os amigos. Que che parece a carreira? A carreira maravillosa. Le temo e da Catume que ainda. ¿Cómo es ver a un nieto vestido de España y la gente animándole? Uy, emocionado. Oh, está emocionada, Teño unha anécdota moi boa. Por qué? Que pasou? Que ela, pues, miña abuela xa ten 88 anos, e ela dicía que xa non salía de Foz. Xa sabes como é a xente Ela é maior. de Foz? Sí, ela é de Foz. Xa sabes como é a xente maior. Dice, no, eu non xa quería salir de Foz. Eu xa non salgo de Foz. E dixenlle, bueno, no, pues é que este ano corro aquí en España coa selección española, que además, pues tamén corría Sí. os dous. Que pena que non me veñas ver. Bueno. Fuche a tocarlle así. Sí, ya dice, bueno, a ver, tal, falo con miña mai, a ver, Adri, que xa as cousas, tal, cual. E digo, bueno, pues nada, pues non pasa nada, tal. Ao día siguiente, el teléfono, meu neno que vou pa Madrid, que tal. Qué E a pobre mona. muller a E 46 tú ainda grados te en Madrid. sentiche mal despois cando a bicha ali sufrito. Eu sentime, a ver, sei que Ela fixo de ilusión. nunca fora en AVE, e foi en AVE. Entonces aí dixen que sempre a calquera edad, hai oportunidade de seguir aprendendo e seguir vivindo cousas novas. Como se chama? Angelita. Angelita, Ángela. Ángela da Tata. Angelita. Ángela Ángela da Tata. Tatata. Sí, se conocen fora. Eso non hai que perder nunca. Ángela da Tata, moi boa noite. Hola, conteste. Sí. Hola, buenas noites. Boas noites, Ángela. Hola, cariño. Hola, Abu. Ai, meu fillo, estou vendo que guapísimo estás. Esa artista que tes ao lado, madre mía. Qué salero tiene tu abuela. Ángela, Aquí tenéis. vaya neto e vaya parella, Ai, que estás aí con Roberto, que deixounos no programa primeiro a ver se é hora que... Roberto, para que ti viñeches? Pero de onde? De onde me vin? No, me na tele. Xa che ven andar. Ah, no que anda aí, que estaba polas tardes. Claro. Na, foi un motivo... Foi un con os outros. Foi un motivo sentimental e que pagaban máis aquí. Bueno. Pero iso ten. Ángela, estaba che dicindo vaya neto tes e vaya parella fan e que bonita historia, non? Se vi. E logo, unha historia máis ou menos vai ser como a túa, que tu veches Montoñedo, onde veches por un lado e por outro. Bueno. Ás vezes. Oixe, que teu neto son eu, Oiche, pasache moita calor en Madrid, me dixo Adrián. Ai, moita. Moita.
Pero tamén, agora se morro estou moi satisfeita. Xa. E tú sufres cando o ves correr? Ou non? Non, nada pouco. Sufres, sí? Sí. Hai que tomar pastillas. Porque entendo que ela ve que tú estás sufrindo moito, non entendo así. A ver, eu penso que leva un pouco como a min, que ao final tú, cando ves pola tele, eu poñome nervioso cando corro. Ao final, os nervios activan e tal, e creo que son unha cousa boa sempre que os controles. Pero cando tú estás na túa casa, por exemplo, cando veixo a Águeda correr, é que eu non podo tomar decisións por Águeda. Entonces eso ponte moi nervioso. Porque non sabes que vai pasar e tú non vas poder facer nada. Bueno, pero eu creo que Ángela sufre porque ve ao seu neto sufrindo tamén, non? Home, Claro. pero ten unha familia moi grande en Foz que sufren por el. Sí. En Foz en Viveiro. En Viveiro, pero en Foz ten unha familia moi grande, moi grande, moi grande. Que sufren por el. E alégrase cando corre. E tú, Ángela, cando empezou en todo isto, tú que pensabas? Tú que pensabas cando empezou en todo isto de correr e do atletismo? Ai, moi ben, moi ben. Sí. Sempre fui un artista. Sempre fui un artista. Digo porque ao principio podía pensar, No, sempre veu comigo, sempre... fai outra cousa, ou que... Ao revés, sempre estaba sempre... Acordaste, Abu, cando íbamos a Ribadeo correr a San Silvestre? Sí. Íbamos sempre fin de ano, porque sempre pasaba Navidades e fin de ano en Foz. Para mí os dous mellores días do ano. E acórdame que pola tarde íamos correr a San Silvestre de Ribadeo, e logo volvíamos para Foz e xa tiñamos a cena. Ai, animei-nos sempre. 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 E vades estar xuntos este Nadal, vades estar xuntos, sí? Agora pola noite. Ahora xa. Metíchelle... Xa estou en Viveiro. En Viveiro meteronlle un árbol con lucerío aí, Ángela? Nin Vigo, E tamén tiña moita xente conocida en Xove, Sí, por exemplo, a ver, dime. Sí. A quen conoces do xogo? Non sei dicir os nombres, pero tú non sei moita xente que ten a ferretería. Moi boa xente, moi boa xente. E que están teus pais aí? Sí, están con ela. Están aí contigo, non? Están aí contigo? Ai, sí. Papás de... Pau saludalos tamén, un momentiño. Sí. Onde están? Tras las cámaras. Aí está. Que tal, familia? Estamos aquí, vendo. Papá Noel. Que me foi buscar o meu xeno tamén. A vervos. Roberto, que te veixo todos os días. Que maravilla, Ángela, que maravilla. Eu non sei, Águeda, si, bueno, supoño que na túa terra será igual, non? O Sí, cariño sí, da sí. familia e tal. Ya no me quedan abuelas, desgraciadamente. Pero con Angelita estamos servidos, es que es una crack. É outra neta, verdad, Ángela? Hola, Angelita. Hola. Querido, xa me tarda que veñas. Que maravilla. A pena é que está moi longe. E pode Bueno, vernos pouco. He de dicir que ao principio non estaba moi convencida de Águeda, Que dices? Es verdad. Non estaba Al moi principio convencida. Non che gustaba a túa Oye, nora ou que? Angelita, pero ya sí, ¿no? Sí, a Nora sí que lle gustaba. Pero que fora de Segovia e dices, vai te levar moi longe. Ai, está claro. Que no, que nos venimos para Galicia. Ah, bueno, pero es que se vai está moi longe, eu non quería que se me fora para tan longe. E fai moito calor tamén. Bueno. Ángela, nós queríamos Aparte disso, non quería que se me fora tan longe. lle dar un cariño a Adrián e a Águeda, pero ao mesmo tempo felicitarvos a vos pola maravilla de neto e de nora que tedes. Teño todo maravilloso. Claro que sí. Tú cando vais a Foz pregunta polas tartas. Un bico grande, Ángela. Moitas gracias. Así que, ala. Bico grande. Que fenómena. Un aplauso grande para Ángela, por favor. Vamos a seguir falando de xente maravillosa, aproveitando que viñades hoxe por aquí, sodes grandísimos atletas e deportistas. Tiñamos hai tempo moitas ganas de contar a historia dun deportista descomunal. E vai entrar con o noso compañeiro Dani Fernández. Ven por aquí, Dani.
¿Cómo estamos, Lorenzo? Muy bien.